A tarde, con Antón Rebollido na Radio Galega en agalegaudio.gal. Cantos opositores haberá arestora, non sei se escoitando a radio, porque hai quen cando prepara oposicións ten que concentrarse tanto que todo lle molesta a música, molestalle que lle falen, molestalle o son ambiente, e outros pola contra precisan pois o mellor ter uns auriculares postos, que alguén lle fale, que alguén lle conte. Estamos en definitiva comezando un tempo de oposicións e aquí na tarde queremos aproveitalo, queremos comentar todo que ten que ver con este mundo do opositor, aproveitando que este será un ano clave para moitísimas persoas en Galicia que inician o proceso, e queremos tamén falar desa realidade cun experto que a coñece moi ben. Mauro. Nunca pensé que yo diría esto, pero por una vez estoy de acuerdo, por una vez quiero que saques esta puta oposición. Vente de lunes a viernes, solo quiero verte y saca plaza fija en el salón. Comezou o 2026 e para milleiros de persoas en Galicia iso significa unha cousa moi concreta: tempo de oposicións. Só en educación este ano están previstas máis de 1.600 prazas, das cales 1.388 son de libre acceso, unha das convocatorias máis importantes dos últimos anos. Falamos de meses, ás veces anos, de estudo, de sacrificio, de constancia, de xente nova e tamén de xente con trayectoria vital e profesional que decide opositar para buscar estabilidade. De todo isto sabe precisamente moito Alfonso Villares, socio fundador de Nos Oposicións. Moi boa tarde, Alfonso, que tal estás? Hola, boa tarde, moi ben. Alfonso, eu quero preguntarche en primeiro lugar se estamos realmente ante un momento histórico no que a oposición se refire. Houbo algunha vez tantas prazas e tantas convocatorias abertas ao mesmo tempo? Bueno, o que hai que recoñecer é que está sendo un momento para o acceso á función pública, porque non podemos esquecer que, bueno, pues esta se dotou sobre todo de músculo nos anos 80 co asentamento da democracia no Estado español, e iso fai que toda esa xente que accedeu nese tempo pois agora se teña preto da xubilación ou xa se teña xubilado, e, polo tanto, hai que facer unha reposición moi importante pois en todos os ámbitos da administración pública, claro, con especial mención ao ámbito sanitario e ao ámbito educativo, porque posiblemente onde máis recursos persoais hai que investir, e, polo tanto, pois, sí que son moi boas épocas, ou levan sendo xa desde fai uns cuantos anos, casi poderíamos decir unha década, que empezou a remontar e foi sempre, pois, aquí no caso de Galicia e no caso concreto de educación, todos os anos se foron convocando oposicións tanto de mestres como de secundaria, maior menor cantidade, pero sí que se foron convocando, e iso que lle dá moita certeza ao opositora, porque lle permite que si sabe que si nun ano non é capaz de conseguirlo, porque son unha das probabilidades que se intente nun primeiro ano e non se consiga, pois que sabe que nos vindeiros anos vai a ter unha nova oportunidade, e iso anima moita xente a intentar este proxecto vital, como moi ben decías, que asume e absorbe moitísimo tempo, moitísimos recursos económicos e tamén moitísimo esforzo, e lle saca trozos de espazo a outros ámbitos como poden ser o familiar ou o social. Falabas do eido educativo, Alfonso, pois só en educación falamos de máis de 1.600 prazas este ano. Isto estáse a notar xa no número de persoas que se matriculan nas academias, é dicir, hai máis alumnos que outros anos. Bueno, hai que distinguir que, en xeral, todo opositor de educación comeza as preparacións en torno ao mes de setembro. É sempre esta dinámica, non? Entón, nos xa levamos desde o mes de setembro coas preparacións, e agora o que acontece pois no mes de xaneiro é que, aparte dos propósitos de ano novo que a moita xente lle entran, é que a administración, pois como moi ben ademais anunciou outro día o conselleiro, está a piques de facer o desglose por especialidades desas 1.388 prazas de libre acceso,
Entón, eso sí que vai a condicionar pois que haxa unha reconfiguración en función de como sexa esa oferta, pois que o mellor algunha persoa que está preparando unha especialidade decida cambiarse para outra, xente que o mellor xa preparou noutros anos e agora ve que, bueno, pois que da súa especialidade sai un número importante de plazas, pois anima a retomalo outra vez. Entón, si é certo que no mes de xaneiro hai un repunte outra vez de matrículas, pero o grosso da preparación está xa comeza no mes de setembro. Alfonso, e como é de verdade a vida dun opositor no seu día a día? Dura. Eso non nos podemos enganar. Hai que ser moi honestos e hai que ser moi transparentes con toda esta cuestión cando se afronta un proceso selectivo pois da administración, en este caso pois de educación, que son grupos A1 e A2, o nivel de exigencia é moi elevado. E, polo tanto, hai que ser conscientes de que, efectivamente, é un objetivo perfectamente acadable, pero hai que prepararse para ele e hai que planificalo e hai que analizar cales son as circunstancias persoais de cada un pois para poder afrontalo con realismo, porque se non se afronta con realismo é imposible de conseguir o objetivo e logo, na maior parte dos casos, non queremos decir que en todos, pero bueno, nós como academia evidentemente pois consideramos que é moi importante o acompañamento e a preparación dunha persoa ou dun grupo de persoas que preparan, que pautan e que guían toda esa preparación. Bueno, pois tendo en conta todos estes elementos, logo as persoas teñen que decidir se efectivamente queren dar ese paso ou non para afrontar ese reto, que é un reto, xa digo, complexo, pero a su vez é enormemente satisfactorio cando se consigue o objetivo, porque aparte de buscar e atopar unha estabilidade laboral, non podemos esquecer que o traballo de todas as persoas que traballan na administración pública e, sobre todo, pois, no caso de sanidade e educación, contribúen de un xeito moi significativo á mellora da vida das persoas e, polo tanto, é unha motivación tamén moi, moi importante, porque a veces, cando falamos de acceso á administración pública, o único que poñemos sobre a balanza en positivo é pois o efecto dunha estabilidade laboral, dunhas boas condicións de traballo. Sí, efectivamente, eso non o podemos obviar, pero tamén hai unha parte de motivación pois no ámbito de contribuir con ese traballo a unha mellor sociedade e uns servicios públicos de máis calidade. Eu creo que é unha cuestión que hai que dicir e que hai que poñer en valor. Existe esta idea de que opositar é cousa de xente moi nova, pero iso xa non é tanto así, non? Que perfis atopades agora nas aulas? Hai máis diversidade de idade que antes? Pois efectivamente, isto nos últimos, sobre todo post-pandemia, mudou dun xeito moi, moi significativo. Seguimos tendo un número moi importante, xente recién titulada que decide pois afrontar un proceso de preparación. Evidentemente é un moi bon momento porque tes unhas dinámicas, unhas rutinas de traballo, de estudio que te axuda moito a continuar con ese proceso de preparar unha oposición, pero tamén dun xeito moi claro e moi significativo houbo incorporación de moita xente xa con unha vida profesional asentada e que decide pois cambiar de rumbo profesional e dá o salto de afrontar pois o que significa toda a incertidume de un proceso selectivo pois de preparar unha oposición e efectivamente hai un perfil de xente de 40 e pico anos, 50 que decide pois dar ese paso e pasarse do ámbito privado a preparar unha oposición e é verdad que moitísimos o consiguen. Sí. Eso é un perfil novo que, bueno, novo, que aumentou significativamente no seu número, porque sempre houbo, pero dun xeito moi mínimo. Agora é un perfil xa moi habitual que haxa ese perfil de xente que decide preparar pois oposición xa cando ten unha vida laboral e persoal xa estable, pero que decide dar un cambio de rumbo. E uns e outros, Alfonso, son de prepararse principalmente a distancia, na súa casa, con tranquilidade, sobre todo cando un xa ten responsabilidades familiares, seguramente fillos, pois o mellor preparando con calma no fogar, no domicilio, ou segue habendo unha porcentaxe moi elevada de xente que prefire pois estar nas vosas instalacións e con profesionais que poden un momento dado consultar, tendo o seu carón. Como se prepara a xente principalmente? Esa pregunta que me acabas de facer, se tuéramos unha resposta de nosa oposición, ou supoño desde calquer centro de formación, pois eso sería o santo grial, porque ahora mismo é unha cuestión tremendamente complexa. Vamos a ver. A pandemia nos fixo que houbera unha transformación digital pois total, claro, non quedou outro remedio, e iso aportou unha flexibilidade enorme á preparación, porque calquera pode seguir desde calquer punto do mundo unha preparación, pois é así, non supón maior problema. Ahora ben,
A realidade, e iso é moi importante ter en conta, e nos de feito nas oposicións desde fai un par de cursos, pois estamos apostando un xeito moi decidido pola presencialidade. É, afortunadamente, para nós insustituible a presencia dun grupo de persoas pois comandadas por un preparador, por unha preparadora, e con un grupo de alumnos en interacción e dispostos a aprender. Eso, por suposto, se pode replicar a nivel virtual, pero non é o mesmo. Entón, a nosa aposta clara é por unha presencialidade con flexibilidade, é dicir, no sentido en que, pues evidentemente, ao largo dunha preparación longa de varios meses vai haber momentos en que non podes asistir, non pasa nada. Temos ferramentas para que as poidas seguir en directo, para que as poidas visualizar nos días seguintes, eso sin ningún problema. Pero, para que se alcance un ritmo de traballo e de rendemento óptimo, si pode ser presencialidade. Por suposto, hai excepcións, claro, e hai casuísticas de todo tipo, pero non nos podemos engañar. Antes falábamos da necesidade da exigencia do compromiso á hora de preparar unha oposición, porque é un proceso complexo. Ese proceso é moito máis levadeiro sempre cando se faiga presencialmente, porque non só pola interacción cos compañeiros, co docente, sino polo acompañamento psicolóxico, que esta é outra das cuestións fundamentais. Este é un proceso longo, e é un proceso por onde se van a pasar momentos de incertidume, de medos, de falta de motivación, e o feito de vir unha vez a semana, como é o caso das nosas preparacións, compartir tempo con outras persoas que están nesa mesma situación, que ao mellor teñen esos mesmos medos ou esas mesmas incertezas que ti, axuda moitísimo a poder seguir camiñando nese proceso, porque esta é unha carreira de fondo. Por eso é tan importante o acompañamento por parte dos preparadores, dos equipos docentes, dos opositores ao largo de todos esos meses, para que se manteña ese traballo e esa continuidade no tempo. Lembramos que estamos a falar con Alfonso Villares, socio fundador de Nos Oposicións. Alfonso, se tivésemos que debuxar un perfil tipo do opositor en canto a formación previa, mesmo se hai un maior nome de homes ou de mulleres, que atopades maioritariamente? Hai de todo, é dicir, o perfil é, por suposto, no noso caso, moi maioritariamente titulado universitario, con requisitos de acceso para acceso á función docente cando se trata de educación, que é pues, unha parte moi importantísima da formación que damos ou da preparación que damos en Nos Oposicións, e logo, entre homes e mulleres, sobre todo a veces por especialidades, pois si que hai ao mellor un peso máis importante en algunhas especialidades de homes e en outras pois máis de mulleres, pero en xeral podríamos decir que máis ou menos un xeito equilibrado de reparto entre homes e mulleres, e si, sobre todo, eso, pois xente con titulación universitaria, ainda que evidentemente hai outro tipo de posicións, que xa non é o caso da educación, estaríamos falando de xuntas ergas, onde hai pois, persoas simplemente con unha titulación básica como pode ser o título de graduado en educación secundaria ou simplemente con un certificado de escolaridade, que tamén hai oposicións para ese perfil de opositor, por suposto que sí, pero no caso noso, de Nos Oposicións, maioritariamente xente con titulación universitaria, e, por suposto, pois se digo, no caso de educación, con requisitos de acceso, os mestres coa titulación de magisterio, e no caso de secundaria, pois con a titulación universitaria e, aparte, con máster habilitante para poder ser docente de secundaria. Comentabas antes, Alfonso, que o poñer unha carreira de fondo. Por termo medio, canto tempo adoita necesitar unha persoa ata conseguir unha praza? E dentro deste tempo, cantas horas ao día debería, por media, máis ou menos, estudar alguén que realmente queira ter opcións reais de aprobar? Bueno, pois a experiencia nos dice que en xeral son necesarias 2 preparacións, é dicir, 2 cursos. Vale? Por suposto, aí entramos sempre nas casuísticas. Hai moita xente que o aproba un primeiro ano, por suposto, pero estadísticamente 2 cursos de preparación. Estamos falando de 2 cursos de preparación con unha preparación continua no tempo, porque logo a veces as circunstancias persoais das persoas pois van variando, van mudando ao longo do tempo, entón non se pode dar esa continuidade no tempo, porque hai calquer imprevisto, hai ao mellor unha chamada para facer unha sustitución e iso se rompe o ritmo de estudio, que claro, que é por un lado moi interesante, que che permita chegarte á realidade educativa a través desa sustitución, bueno, che saca tempo despois de estudio e de rutina na preparación da oposición. Entón, unha persoa que se dedique, pois, imaginémonos, de luns a venres, que nos primeiros meses, ou salvo nos últimos meses, mellor dito, pois é o que se fai para desconectar o fin de semana, unha media de 6 ou 8 horas, de setembro ata xuño, hai moitas probabilidades de que iso vaya para adiante.
Logo hai un factor azar, como sempre, non o podemos esquecer, pois que vai depender do día das probas, como na tope, que tipo de exame me poñe, porque é prácticamente imposible levar o 100% da preparación todo, e pode caer algún tipo de parte práctica, de tema que o mellor non teñas preparado ou non era o mellor preparado levados. Esas circunstancias poden suceder, pero non é o habitual. O habitual é cando un vai ben preparado, que eso acabe con éxito. Xa digo, sobre todo nestos anos onde hai un número de prazas xa importante de convocatoria, non? Pero eso favorece moitísimo o éxito das oposicións. Pero, insisto, o número de prazas é importante, pero sin ese nivel de exigencia e de traballo e de compromiso non é posible nada. Entón, eso hai que ser conscientes de que é unha cuestión absolutamente fundamental, non? E Alfonso, para rematar con algo así un poquinho máis ameno, hai algunha anécdota que te chamara particularmente a atención ou algunha historia que lembres especialmente destes anos traballando con tantos opositores? Por suposto que sí. Mira, unha cuestión fundamental é que, a pesar dos 20 e pico de anos que levamos preparando oposicións, hai que ter en conta que hai que estar sempre dispostos a aprender e a cambiar. Isto é un proceso continuo no que tens que estar introducindo novidades de xeito constante, porque que senón te come a realidade. Entón, os procesos son procesos cambiantes moi rápidos e te tens que ir adaptando. Eso a vez que é agotador, moi fermoso, porque che permite ir avanzando, ir medrando, pois igual que van evolucionando a sociedade e os opositores, e iso é riquísimo. E logo experiencias persoais, é dicir, aquí a cuestión é que gracias ao traballo, por suposto, dos opositores, que é o fundamental, pero tamén a contribución dun proxecto formativo con menos oposicións, transformas a vida de moitas persoas. Coñeces persoas en situacións a veces moi complexas a nivel persoal, e que gracias ao esforzo que la fixo e ao acompañamento que se fixo dende nós, permitiulle cambiar a vida para mellor. Xente que o mellor me acordo ahora mismo este verán dunha rapaza que tiña unha minusvalía, unha deficiencia visual do 100% e conseguiu sacar unha praza con un esforzo enorme que fixo e que foi capaz de sacala, e ves como transformas a vida desas persoas con este tipo de proxectos. Entón, eso é moi enriquecedor e é moi motivador para seguir sempre nesa idea de ir avanzando, de ir cambiando e de ir innovando para poder estar aí atendendo as necesidades dos opositores e das opositoras, que son cambiantes conforme vai avanzando o tempo, claro. Pois, de feito, moitas historias e moi inspiradoras. Alfonso Villares, socio fundador de Nos Oposicións, moitas grazas por axudarnos a entender mellor que significa opositar hoxe en Galicia e por poñerlle voz tamén a unha realidade que viven milleiros de persoas que están a realizar unha aposta vital dende logo moi forte. E a todos os que estades agora mesmo con libros, esquemas e cafés en riba da mesa, moito ánimo, porque como vimos hoxe, este 2026 pode ser o voso ano. Moitas grazas e moi boa tarde, Alfonso. Boa tarde, moitas grazas.